Un ano máis aquí vimos visitarvos co Fulión. Por fin vai vindo o Entroido, xa nos estaba tardando, e é que levamos un ano que o estamos agardando. A mellor festa do ano, ningunha é como esta, por moito baile que haxa ou teña a mellor orquesta. As visitas entre os povos para tocar o Fulión son o mellor do Entroido, porque crean moita unión. Os povos vanse vaciando, cada vez hai menos xente, e así, con estas xuntanzas, tamén se lles dá ambiente. Que isto nunca se perda, que nunca falte esta unión, e que no tempo do Entroido siga sonando o Fulión. Tamén queremos decirvos gracias pola invitación e compartir canda nós esta tarde de Fulión. Aproveitamos tamén para invitarvos a vos. O 23, ali en Tribes, queremos contar con vos. Tocar aquí en Vilariño para nós é un placer, e o bo trato recibido é sempre de agradecer. Queremos tamén pedir permiso para empezar, que a xente está preparada e ten ganas de tocar. Así que xa nada máis, que teñamos sempre unión e nos sigamos xuntando para tocar o Fulión.